Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hai uns días, na presentación do número 14 da nosa revista Nós, a xente do redor, que tiven a honra de coñecer a magnífica poeta Anxos dos Outos, dándome conta de novo do afortunado que son ao pertencer a un grupo cultural no que teño a oportunidade de aprender tanto dos grandes mestres que o conforman. Hoxe tentarei poñer voz a un dos poemas sen título que nos regala Anxos. Os días sucédense docemente, acalando tempos. As horas dos días pasan, tamén quedas nesta nebulosa soidade. As ilusións acesas de esperanza xurdiron coma deixaron de existir inesperadamente polas ponderar baldías. Quedan só as lembranzas ao lonxe, sen ser o meu desexo volver a elas. Pero a miña mente non escoita este meu anhelo de esquecemento, xogando as agachadas ca miña memoria, impedindo así a súa permanente ausencia. Gracias, Anxos.